Este home un dos detidos no marco dunha nova operación antidroga con epicentro na comarca do Salnés. O seu arresto producíase en Vilanova contra o mediodía. Este novo dispositivo deixa máis dunha vintena de persoas detidas. Presuntamente pertencían a un grupo criminal que se dedicaba á fabricación de narcolanchas e ao tráfico de sustancias estupefacientes. Polo tanto, están acusados dun delito de contrabando e outro contra a saúde pública. Ademais, tamén están sendo investigadas por pertenza a grupo criminal. O operativo desenvolveuse ao longo desta xornada nos concellos de Vilanova, Cambados, Ogrove, A Illa, Caldas e Barro, entre outras localidades da provincia de Pontevedra. Nestes puntos houbo rexistros en 8 vivendas e 3 naves, como esta do polígono vilanovés de Tremoedo, na que se almacenaban estas embarcacións que están a ver na imaxe. Tamén houbo rexistros deste tipo en Portugal, en concreto en 3 naves, neste caso coa colaboración das Forzas da Orde lusas. Una operación conjunta de la Policía Nacional y a través de UDICO y de la Guardia Civil de DOA y la Policía Judicial de la República de Portugal, que se está desarrollando en Portugal y en la provincia de Pontevedra y que de momento está en marcha. A operación está sendo coordinada polo xulgado de instrucción número 3 de Cambados. En principio está previsto que os detidos pasen alí a disposición xudicial entre este xoves e venres. Iso sí, na xornada de hoxe xa tería pasado a disposición xudicial outra persoa detida xo sábado dentro desta mesma operación. Dende aquela permaneceu incomunicada en dependencias policiais. Segundo as primeiras informacións, esta trataríase dunha nova operación independente da levada a cabo hai uns días tamén no Salnés e que do mesmo xeito tamén se dedicaba á fabricación de narcolanchas.